Onde as rúas non teñen nome refírese neste caso, no caso do tema que nos vai falar Xurxo Allán, as terras de Etiopía na fronteira con Sudán. Ali este arqueólogo investigou para facer a súa tese de doutoramento. A vila daquelas xentes fixo reflexionar sobre Galicia, sobre nós mesmos, e dai sae este libro onde as rúas non teñen nome. Nas terras do Nilo Azul descubriu a Galicia dos anos 60 e na forma de vida dos etíopes e sudaneses o recordo dos castrexos que manexaban unha tecnoloxía semellante a que el viu no momento en que viaxou a aquelas terras. Xurxo Allán, arqueólogo, profesor da Universidade de Lisboa, moi boas tardes, benvido ao Diario Cultural. Hola, boas tardes, que tal? Por que lle puxeches o título desta peza de U2 ao teu libro? Bueno, porque esa canción, igual algún de Joshua Tree, pois, bueno, é a consecuencia dunha viaxe do cantante de Bono na época da Grande Fame aquela de Etiopía do ano 84-85, que deixou unha pegada enorme na nosa cultura popular e mesmo pop. Entón, a miña xeración, desde pequenos, pues, bueno, quedou esa imaxe tamén dese período dos anos 80, non? Entón, por esa referencia musical, pois, elexina, non, para o título do libro, pero despois tamén reflicte moi ben o que é a realidade deses poboados, desas aldeas, nesa zona de fronteira que sempre estiveron na periferia dos estados, non? É dicir, o urbanismo, poñerlle nome a rúas é a consecuencia da implantación do Estado, non? Ben, pois estas sociedades, moitas delas siguen sendo resistentes contra o Estado e, bueno, manexan, como ben dicías, tecnoloxías que se empregaban na prehistoria en outros contextos e sociedades que tamén están supeditadas aos procesos de globalización. Entón, esa loita entre tradición e modernidade fai un sitio moi especial para calquera antropólogo ou arqueólogo, non? Pero, bueno, a xente dos lugares sí que poñen nome aos camiños ou o que sea que comunica unhas aldeas con outras, uns poboados con outros, non? Sí, efectivamente, mira, de feito, unha das razóns polas cales eu fun ali, estaba facendo unha tese de doutoramento sobre arquitectura doméstica, precisamente dos castros. Entón era moi interesante tentar comparar, por exemplo, por que mudaron as vivendas dos castrexos cando chegaron os romanos, e toda unha serie de cambios formais de organización do espazo doméstico. Pois o mesmo acontece nestas comunidades, non? É dicir, a implantación do Estado, das estradas, desas vilas de estrada na que traballan, bueno, na que viven os traballadores, que chega a televisión, bueno, todo isto muda a maneira de facer a vivenda, pois, destas comunidades que levaban miles de anos facendo vivenda da mesma maneira, non? Entón, en cuestión de anos, pois, os cambios no urbanismo obedecen precisamente a esta implantación da modernidade e do Estado, non? Entón, bueno, pois sacamos leccións moi interesantes para tentar interpretar os cambios que se deron aquí na Galicia castrexa, pois, hai 2000 anos, non? E a ti, personalmente, que che cambiou aquela experiencia en África? Bueno, sempre se di que unha viaxe a África, pues, sempre te cambia, non? Muda a maneira de ver as cousas. Para min foi moi impactante. De feito, cando volvín, pues, eso, desbotei todo o que tiña escrito da tese, escribín este libro onde as rúas non teñen nome e despois refixen a tese, non? Eso desde o punto de vista, digamos, arqueolóxico, non? Pero, bueno, desde o punto de vista vital, como ben dicías ao principio, tamén é un exercicio de relativismo cultural, é dicir, coñecer como funcionaba unha aldea galega, por exemplo, nos anos 70, nos anos 80, proceder dunha sociedade labrega campesiña que se transformou tan radicalmente como a galega, pois dá unhas claves moi interesantes para tentar comprender esa realidade campesiña que te atopas ali, non? Eu sempre digo que todas as sociedades labregas en todo tempo e lugar son moi semellantes entre sí, non? E despois, bueno, pues tamén, como digo, pues tamén dase de conta de que moitas veces a boa vontade no eido da cooperación internacional ou nos programas de desenvolvemento, pois non chega. É dicir, a realidade é moito máis complexa, a mellor, que esa imaxe que temos, que segue sendo bastante colonial, por outra banda, pues que temos desde Europa, por exemplo, para comprender estas sociedades. Entón, bueno, é un exercicio continuo de aprendizaxe, non? A primeira vez que estiveches en Etiopía foi en 2006, tal día como hoxe, de feito, debías estar ali. Volviches despois en varias campañas, 2009, 2010, 2013, e viches, supoño, como foron cambiando, como entraba a telefonía móvil, os medios de comunicación, como melloraban as infraestructuras de todo tipo. Cambiou a xente ao mesmo ritmo, polo menos ata onde ti viches?
Sí, é interesante, porque parece que nos vamos ali pensando que esta xente vive no pasado, ¿no? E por eso podemos establecer analogías coa poboación castrexa. Pero non, esta xente son coetáneos a nós, viven, son contemporáneos, viven no presente e están supeditados os novos procesos de modernización. Entón, dábanse situacións moi interesantes. Por exemplo, no ano 2006, nos estábamos nunha zona moi allada, moi periférica, na cal non viran un home branco dende a época da ocupación italiana, nos anos 30, non? Ben, pois esa zona, a día de hoxe, pois hai cobertura de telefonía, é dicir, China é a grande potencia que, bueno, importa materias primas a cambio da construcción de estradas, das torres de telefonía móvil. É dicir, eu sempre o comparo un pouco co que aconteceu na Galicia rural nos anos 60 no contexto do desarrollismo, non? É dicir, tamén hai unha obsesión moi clara polas infraestructuras hidráulicas, polos encoros, e dicir, está nesa dinámica, non, de país en desenvolvemento Etiopía, non? E isto mudou totalmente a esas comunidades. De feito, cousas que nos vimos no ano 2006 a día de hoxe estarían xa 15 anos despois prácticamente pois nun museo etnográfico, non? É realmente interesante poder ser testemunho, e de feito nos ao longo deses anos traballamos con os 16 grupos étnicos diferentes, non? E para nós era moi importante dignificar a vida destas poboacións que sempre foron povos en historia, é dicir, foron incluso ata esclavizados polos grupos étnicos mayoritarios ata os anos 50-60. Non estamos falando con xente maior, con vellos que recordaban esas racias esclavistas. Entón, a grande mudanza é como se introduce a escritura, como se introduce o Estado en sociedades ágrafas que levan miles de anos vivindo dun xeito tradicional, non? É certo que se parece a Galicia, non sei se dos 60 ou de un pouco antes, pero estou pensando que igual que os galegos dos 60 e dos 50 emigraban masivamente, eles están facendo o mesmo, non? Porque moitas veces non hai saída nos seus países de orixe. Bueno, sí, a historia de Etiopía é unha historia bastante complexa, un país de 110 millóns de habitantes con 70 grupos étnicos diferentes, e a verdade é que a realidade, é dicir, os fluxos migratorios, hai certa migración desde contextos urbanos a Estados Unidos, por exemplo, dos anos 70 ou os anos 80, pero e despois, bueno, a través de Eritrea, pues, sobre todo na zona norte, pues hai xente que sí que está migrando cara ao Mediterráneo, pero bueno, realmente son máis que nada dinámicas internas de migración, de abandonar o contexto rural e ir para esa megápolis que se está convertindo a Addis Abeba, o que é a propia capital, non? Pero interesante, como ben dice, que ao fin e ao cabo están sometidos a estas mesmas dinámicas de globalización canós. Eu, ao longo do libro, emprego moitas veces como referencia pois a miña aldea, Cerasia, non? Que é outro asunto de Cireixa, como ás veces pensamos que iso é a Galiza profunda, cando moita xente marchou a facer a canle de Panamá, fins do século XIX, migración a Cuba, a Estados Unidos, a Nova York, nos anos 30, coñecían perfectamente en Cireixa a guerra da Abisinia, o que estaba acontecendo no Rif, no norte de África. É dicir, o mesmo acontece tamén nestas poboacións de fronteira que, como digo, pues, levan pues, 100 anos de conflitos civis, de guerras, de influencias culturais. Ali interveñen moitas entidades, UNICEF, ONGs, bueno, o propio Estado, os misioneiros noruegueses, é dicir, hai moitísima xente que está ali interactuando e influindo sobre estas comunidades. Entón, claro, iso é un crisol realmente de culturas, e cada sociedade reacciona de maneira diferente a todas estas dinámicas, non? Onde as rúas non teñen nome, o libro no que Xurxo Allán conta todas esas realidades e nos fala, como el dicía, hai un momento de relativismo cultural, porque ti, Xurxo, fuches a Etiopía a estudiar a arquitectura doméstica e resulta que encontraches que era moi parecida aos castros que escavas actualmente aquí, non? Sí, efectivamente, aparte digamos, o tipo de economía que cada comunidade ten, pues condiciona evidentemente o que a maneira de construir a vivenda. Por exemplo, recordo os Anuak, que son agricultores, pues as súas casas son moi semellantes ás casas patio da zona sur castrexa que aparecen nos grandes poboados, nos Ópida do sur de Galicia e do norte de Portugal. En cambio, por exemplo, os Nuer, que son os míticos Nuer aí da antropoloxía que xa foron estudados nos anos 30, pues son gandeiros, seminómades, e, bueno, pues a súa arquitectura é totalmente diferente, non? Incluso a propia estrutura de parentesco. Entón, todo iso
reflíctese no que chamamos os arqueólogos a cultura material. Entón, bueno, pois temos que imaginar a Galicia castrexa non como unha cultura castrexa homogénea, senón con moitísimas diferencias a nivel comarcal que se reflictan pois na maneira de facer a cerámica, de construir os propios castros, de habitar, non? Entón, bueno, sí, tantas diferencias como, tantas diferencias como que, por exemplo, un dos castros que ti estás excavando, bueno, colaborando xunto a un grupo numeroso de xente que está en Pobra de Brollón, na túa terra, na parroquia de Cereixa, o castro de San Lourenzo, creo que lle chaman. Resulta que ali as vivendas castrexas non eran circulares, como estamos acostumados a ver en case todos os castros, polo menos que eu coñeza, son rectangulares. Sí, como ben dis, bueno, eso foi, digamos, un paradigma cantado pola arqueoloxía galeguista, non? O sea, nos anos 30, de que as casas cadradas foron unha introducción dos romanos. Ben, a día de hoxe, pues, sobre todo grazas ás investigacións dos últimos 20 anos, vemos que na zona centro e sur da actual provincia de Lugo, o urbanismo, lo que chamamos a segunda idade do ferro, entre o século IV, antes da nosa era, pues hai un certo ordenamento espacial a partir de casas cuadradas e rectangulares. Por exemplo, o castro de Castromaior en Porto Marín, ou o castro de San Lourenzo que estamos excavándonos en Cireixa. E isto é moi interesante porque aparte obedece tamén a unha influencia moi grande a través do río Sil, coa meseta norte, co mundo dos celtíberos, non? No castro da miña aldea, no San Lourenzo, pues, estamos atopados incluso fíbulas, o sea, fibelas de bronce, pues, de orixe celtibérica, claramente. É dicir, vemos que hai unha conexión moi grande co tipo de urbanismo e a maneira de estar dos celtíberos, non? Cousa que non acontece se cruzas a dorsal meridiana galega cara a actual provincia de Pontevedra, que hai outras dinámicas diferentes, non? Sí. Hai que concebir ese mundo tamén protohistórico como un mundo complexo, no cal había moitas maneiras de habitar diferentes, claro. Aí en Pobra de Brollón traballades un montón de persoas, ti dirixes, non, a excavación, pero despois creo que ata a asociación de veciños, o concello, os rapaces que se apuntan nos veráns a facer campos de traballo, vamos, que a fin de contas sodes un montonazo de xente ali traballando. Sí, bueno, comenzamos no ano 2016, precisamente un proxecto que surge desde abaixo, desde a propia comunidade local, da Asociación de Veciños María Castaña de Cireixa. De feito, comezamos as investigacións con mecenado particular, incluso de migrantes da parroquia que estuveron en América, non? Os antigos indianos, non? Que contribuían ao desenvolvemento cultural, pois isto está acontecendo a comezos do século XXI, e para nós o fundamental era que tanto o mito como a ciencia estiveran no mesmo lugar. Entón, a nós guiounos a cultura popular, había unha capela en ruínas no castro, había a lenda de que o San Lourenzo que está na igrexa marchaba de noite ao seu castro. Entón, bueno, a partir desa tradición oral empezamos a excavar aí no castro e demostramos que esa lenda o que estaba facendo era remarcar a orixe da comunidade, non? A orixe da comunidade estaba neste castro, que é moi interesante porque foi reocupado en época medieval, no século X, por unha comunidade campesina que enterrou os seus difuntiños ali, non? Entón, bueno, isto foi un punto de inflexión na historia da parroquia, non? A xente maior que se emocionaba ao ver ali os osos dos difuntiños dos avós, non? Dos romanceiros. Entón, é un proxecto moi especial, no cal sí estamos implicados ata 40 investigadoras de distintas universidades do Estado español e de Portugal, e tamén temos un campo de traballo internacional. Bueno, sí, xa levamos 4 ou 5 anos de proxecto, e a verdade é que é unha maneira de facer arqueoloxía en comunidade que, bueno, pues no contexto da Ribeira Sacra, pues está generando un modelo diferente de facer as cousas, sí. Sí, é un modelo bonito porque se crea, en fin, se crea relación humana e eso axuda a traballar. En fin, Xurxo Allán, un gusto que nos contaras como é o castro da túa aldea e moitísimo que nos falaras de Etiopía, o lugar onde as rúas non teñen nome e onde ti tes unha parte do teu traballo, eu creo que do teu corazón, porque te axudou a comprender moitas cousas de aquí. Moitísimas gracias por estar no Diario Cultural e moi boas tardes. Buenas tardes, gracias a vos. Hasta luego.